Nenos, nenas, tive cuidado, que sei canta unha ladroa que quere roubar o hongo, se a vedes avisademe. Quen é? Veño traer o pan. Bueno, vou abrir a porta. Quen és tú? Son a panadeira. Onde está o pan? Pois non o trouxe, quedoume no coche. Entón que vas facer aquí? Dixéronme que nesta casa había moito ouro. Pois aquí non hai nada. É que en realidade non son panadeira. É que me dixeron nesta casa que había moito ouro, entonces viña a roubarche un pouco. Pois tranquila, rouba o que queiras, que total as miñas cousas non as quero, pero dá igual, podes quedar con elas. Compartirei esta moneda contigo. Vale. E finalmente, o pastor e a bruxa foron sendo amigos. Compartiron un ouro fora do parque. A bruxa e o pastor xogaron tranquilamente.